A terra chá somente se, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Neste 8 de setembro, dende hai 16 anos, xuntabámonos a tribo do Manuel en Outeiro de Rei para inspirar fondo e acadar os azos que todos e todas precisamos co fin de seguir na loita pola matria. Hoxe farémolo virtualmente, achegando a nosa voz, as nosas mans, os nosos pequenos talentos para homenaxear a súa persoa por enteiro. Neste senso, quero lembrar o seu poema Rondó do Eterno Retorno, do poemario Compendio de orballos e incertezas de 1991, e sobre o que compuxen cinco poemas que levan por título Variacións sobre un rondó do eterno retorno. E di así. Variación primeira. Dicías que eras árbore, Manuel, carballo ou castiñeiro poderoso, bidueiro que o vento cimbra e non arrinca. Árbore de ponlas tesas e anoadas, de follas en branco asinadas coa pluma doente de poeta. Unha árbore discreta suliñando a curva eterna da paisaxe da terra máis amada. Ateigada de niños, de promesas, de paxaros coa liñaxe máis secreta. Árbore que ca libro deseñabas con miles de poemas para que no outono o vento se espallara con destreza. Árbore de raíces estendidas, afundíndose ata o seixo no que medra o celme das ideas. Variación segunda. Escoitabas a voz da terra que, amorosa e urxente, reclamábate a ti con ela. Esa cheira largacía, terra inmensa ante os teus ollos de mar bravío ou calmo, que lle outorgaban beleza. Escoitabas manso a súa cantiga serea e candorosa que urxente reclamábate a ti con ela. No outeiro dos soños, casa de hortas, con pendurados froitos na figueira de merlos ateigada, aos que ti tamén cantabas con doces palabras escolleitas. Escoitabas a sinfonía eterna que urxente reclamaba a túa presenza. Variación terceira. Deitándote no chan como un penedo, deixaches que o humus te ensumira no seu seo. Seo de arxila branda, manto lene que te cobre agochando o teu celme. A túa voz, que maina aínda florece entre os poros da pel da terra tenue, fálanos e dinos que esmoreces ollando aos indignos asoballando o mundo que coñeces. Como antes, agora e aínda sempre convocas a túa tribo que esmorece e inoculas de azos e resollo para seguir na loita nun consorcio aos corazóns unguidos diante do inimigo que perece ante centos de voces que o ofenden reclamando xustiza para o pobo. Seguiremos en pé ao teu abeiro nesta batalla cruel e venceremos. Variación cuarta. Mais sabes que agromarás en folla verde e tenra aló na primavera, redimido polo canto dos paxaros e a humidade da terra, cando sexa preciso invocarte ollando ás estrelas nesa noite pecha e constante que asolaga o ventre que nos pare e deixa que o alleo na vida se instale nas conciencias. Mais agromarás verde entre a néboa dos múltiples fracasos na contenda e rexurdirás vivo sempre eterno, aínda na desdita deste ermo no que a vida discorre fuxidía, sempre á porfía, na busca dun degoro imperfecto. E verde, como as follas da roseira, das flores amarelas, dásnos vida. Variación quinta. Agardas ilusionado que o outono te murche para ser terra de novo unha vez máis. E serás novamente o xusto dono da esencia que alfombra aos mortais, partillando as febras dese corpo xunguido aos ancestrais. que atine a celebrar novos encontros coa vida que nos fai vulnerábeis e absortos no tempo adormecido sen sinais, mais firme e resucitado para amar á matria antiga e presente nun fogar de brasas aquecidas polo espírito que loce sen folgar. O outono devolve á terra o teu alento cabal, a túa forza adherida á vida que sostida agarda polos folgos inmortais. Para sempre e por sempre, Manuel María.